como o resto de portavoces dos grupos da oposición, e como xa temos falado moitas veces na Comisión do Medio Rural, coincidimos na diagnose prácticamente por completo, non no relativo á estructura territorial galega, que obviamente non ten nada que ver con outras partes do Estado español, e ademais concordamos que este é un dos debates principais que temos que abordar de maneira urxente, non? E obviamente moi vinculado co problema da propiedade da terra. Pero nós, onde non concordamos é que entendemos que, a pesar desta diagnose, e como tamén xa foi mencionado, non se están a por medidas para solventar esta situación, non? En este sentido, quería facerlle algunhas preguntas. E a primeira, aínda que pode parecer moi obvia, pero entendemos, e tamén algúns comparecentes por exemplo, hoxe pola mañá falaban a que cree que se debe a falla de cumprimento da normativa vixente, non? Porque moitas veces, como xa temos manifestado, a normativa non se está facendo cumplir, hai outras normativas que se lle pon moito máis empeño, moita máis exixencia, as sancións son levadas a cabo, e entendemos que neste tendo este problema non se está moitas veces cumplindo a normativa vixente. O propio director xeral de Montes recoñecíao públicamente, non? Concordamos en que un instrumento para a loita contra o abandono da terra e o Banco de Terras, por suposto, pero nos vemos unha contradicción absoluta entre o que se din ou o que din nos discursos e o que fan realmente, porque verdadeiramente a partida orzamentaria ano tras ano do Banco de Terras é unha partida totalmente insuficiente, 87.000 euros. Tamén quería preguntarlle se a vostede lle parece que esta partida orzamentaria é suficiente e, sobre todo, se considera que o Banco de Terras está dotado materialmente e de recursos humanos de maneira suficiente para levar adiante esa tarefa que debería levar adiante, porque, como xa se comentou, obviamente o que falta moitas veces é a propia axilidade desta ferramenta, non? Que é fundamental que para que sexa unha ferramenta verdadeiramente útil sexa moito máis áxil do que está sendo nestes momentos. Despois, relativo á concentración parcelaria, que, como xa tamén comentamos, é un mecanismo máis. Quería preguntarlle se cree vostede que ten algúns límites a concentración parcelaria, e se ten algúns límites o actual modelo de concentración parcelaria, cales cree que son estes, e tamén que valoración fai sobre as concentracións parcelarias que se levaron a cabo e que hoxe por hoxe ou están abandonadas ou están forestadas, e que obviamente non se fai ningún tipo de autocrítica desta situación. E un pouco tamén para rematar quería recalcar isto, non? A diagnose faise de maneira correcta, ou máis ou menos concordamos, pero non se fai ningún tipo de autocrítica. Sempre que se fala da situación do noso monte ou sempre que se fala da situación de abandono do rural, fálase como se fora unha cuestión que cae do ceo, non? Que é casualidade e que non hai outra maneira que facer, non lle podes decir a xente onde ten que vivir, pero nós queríamos volver a recalcar que isto non é casualidade, hai unhas determinadas decisións políticas que se toman e que se levan tomando nos últimos anos, que é o que fai que o rural este abandonado e tamén que teñamos esta problemática. Por iso, nos entendemos que o primeiro paso que debemos dar para tomar outras medidas que sexan diferentes é realmente asumir a responsabilidade de que leva moitos anos gobernando, de que en determinadas decisións estiveron equivocados, non? E non facer como que é o que hai e non se podía facer outra cousa. Nada máis e moitas gracias.